Bos días. O que sucede cos bombeiros en Santiago é algo que se ven preparando desde hai anos. O servicio, como outros, mantíñase dun xeito que se casi podería cualificar de artificial, xa que as horas extras levan ese nome por algo. Son horas que se fan porque sucedeu algo extraordinario, algo que se sae da norma e obriga a saírse do marcado do horario normal, digamos, non? Peso a isto, o servicio de bombeiros, como outros, como da policía local, fan desde anos un número de horas extraordinarias fora de sentido común. Unha hora unhas horas extraordinarias que evidentemente redundan na nómina, nos cartos que reciben, pero tamén no traballo. E si, tamén protestan os bombeiros porque non cobraron as horas extras deste ano, pero como moitísima xente. O Concello de Santiago este ano ten uns problemas organizativos tremendos que o levan a ter un montón de facturas sen pagar, pero aí interveñen moitos factores dos que non se fala, como por exemplo un cambio interventor ou unha serie de situacións. En calquera caso, o feito é que non teñen as horas extras pagadas polo volumen enorme de horas extras que son, e eso pois inflúe. Ao mesmo tempo están sentados co goberno municipal para chegar a acordos e que isto se resolva. Si pensamos nos hospitais, como se fan algunhas quendas, ao mellor non estamos tan tranquilos. Ao mellor non queremos que se fagan tantas horas extras. Eu, polo menos, non quero que un bombeiro, un policía local, un médico, un taxista, non quero que fagan horas extras. E non quero que fagan horas extras porque entendo que a sobrecarga de traballo ir máis alá do razoable do que indica o sentido común aumenta riscos. Eso creo que é evidente para todos. Por moito que se diga que unha parte do tempo a pasan sen facer nada. Bueno, pois que descansen. Eh, Tampouco é de todo verdade, porque están no parque, hai que facer mantementos, teñen que facer exercizo para manterse en plena forma. Pero sí é certo que se ti levas 12 horas no traballo e tes que sair a apagar un lume, non será o mesmo que si levas 8 ou que si levas 4, que descansaches o que che correspondía. Non, non pode ser o mismo. Sinto moito, pero non pode ser o mismo. Insisto en que é a miña opinión personal, que non deberían de facer horas extras, salvo evidentemente casos excepcionais que se poden dar porque hai unha baixa, porque pasou calquera cousa. Pero salvo eso, as horas extras non deberían de ser un xeito de compensar a falta de personal. Hai tamén que dicir aquí que todo isto ven de moitos anos atrás. Dalá polo 2014, creo incluso un poquiño antes. Estamos falando a Lei Montoro. Antes desa lei, os concellos eran unha auténtica selva, porque non tiñan unha regulación económica e de gasto tan estricta comparada coas autonomías e co goberno central, que desde o primeiro momento da democracia pois tiveron xa unhas series de normas que se foron afianzando, se foron mellorando, pero os concellos non tiñan unha normativa tan estricta, co cal contrataban, gastaban un pouco como lles parecía a eles. En eso o sabía que o facían ben e o sabía pois que non o facían, ou o facían moi mal. A idea de controlalos, en xeral, obrigalos a ter unha regra de gasto, a ser sostibles como entidades, como concellos, era unha boa idea. Pero o malo desa idea é que foi aplicada de xeito unilateral a todo o mundo, co cal concellos que o estaban facendo ben, que tiñan remanentes de tesorería, que, bueno, pues non tiñan ningúns problemas, de repente véronse constreñidos, non podían facer o que lles daba a gana co que, honestamente, digamos, conseguiran, cos cartos que conseguiran aforrar e con unha boa xestión. Evidentemente isto tamén obrigou a que concellos nos que se estaban facendo as cousas realmente mal, bueno, pues se tiveran que poñer as pilas, como se suele decir, e empezaran a facer as cousas ben. Coa Lei Montoro chegou tamén a taxa de reposición. Se se xubilaban 100 empregados, só se podía contratar a 50. Se se xubilaban 100, só se podía contratar a 50.
Isto foi así na última década ata que os actuais gobernos conseguiron levantar esa cifra ata o 110%. Non derogaron ao 100% a Lei Montoro, pero sí modificaron esa parte e se pode contratar ao 110%, é dicir, que se xubilan 100 empregados, agora se poden contratar 110. Por que? Pois para compensar precisamente esa barbaridade que foi a taxa de reposición da Lei Montoro, que fixo que as entidades locais, os concellos, perderan en moi pouco tempo máis de 100.000 postos de traballo. Claro, eh, eso é unha quebra terrible para os concellos que teñen un montón de traballo, incluso ás veces moito máis traballo proporcionalmente, digamos, que unha autonomía ou que o goberno central. Por que? Porque traballan directamente coa poboación e moitas veces hai que estar en todo, porque o veciño cando vai a algún sitio a que resolvan o problema, o primeiro sitio ao que vai é o concello. Se ti de repente lle empezas a quitar persoal porque se xubila, porque está de baixa e non podes meter outro no seu sitio, empezas a ter problemas que a día de hoxe se manteñen en moitos concellos da comarca e o sei por falar con eles habitualmente. Teñen problemas serios en moitos dos departamentos. E iso ven todo debido a esa puñetera taxa de reposición que estaba ben pensada, pero que acabou complicando todo bastante. Eu lembro un concello, por exemplo, que tiña unha excelente brigada de obras, que conseguía que aforraran moitos cartos, porque en vez de facer unha licitación era propia. O único que compraban eran os materiais, era a propia brigada de obras a que facía o que facía falta, pois arranxar unha estrada ou o que fora. As restriccións da Lei Montoro, a taxa de reposición, a medida que se xubilaban os empregados ou marchaban por calquera circunstancia ao non poder repoñer, bueno, pois ao final acabaron unindo a brigada de obras coa brigada de parques e xardíns para que traballaran conxuntamente, porque se estaban quedando sin persoal e dese xeito pois compensaban unha coa outra, pero evidentemente xa non volveu a ser o mismo. Eso sucedeu nun concello da Bisbarra. A Lei Montoro foi en certo modo como ese cinturón que te pos cando vas a unha comida, que o apretas antes de salir de casa para salir guapo, pero en canto chegas ao sitio onde vas a comer e te sentas, o afloxas un pouco que sabes o que vai vir e preparaste para iso. Aquí nunca se afloxou. Ese cinturón que a Lei Montoro puxo nunca se afloxou hasta últimamente no 2022 que se, digamos, abriu un pouco a man con ese 110% de taxa de reposición. Non hai un único responsable, pero si a actitude dos bombeiros de non facer horas extras se tomara desde o primeiro momento, o mellor as cousas non serían igual. Non é culpa deles. Resolveron o problema durante moitos anos, igual que o resolveu durante moitos anos a policía local, igual que o resolven en moitos sitios, moitos funcionarios durante moito tempo, pero non pode ser a solución. Desde o primeiro momento tiveron que dicir non, vamos a dar un ano, ou isto vamos a facer durante 2 anos, pero despois tedes 2 anos para arranxalo. Non queremos facer horas extras, o que pasa é que non podemos negar que é algo moi xugoso. En unha columna, isto é unha columna de opinión, é o que estou dando, unha opinión, non é a verdade, nin moito menos, nin é información. Penso tamén que os políticos teñen que adiantarse o que vai vir, ao que pode suceder, pero teñen que adiantarse todos, os actuais e os que estaban antes. O volumen de horas extras da policía local ou dos bombeiros está totalmente fora de sentido común desde hai anos. Nin eles quixeron deixalo antes, bombeiros, policía local, médicos moitas veces, nin os sucesivos gobernos municipais buscaron resolver este problema, porque era moi complexo, debido, como digo, ás leis que constriñen aos concellos. Pero había que facelo. Non podemos esquecer o tema do Parque Comarcal de Bombeiros, co que seguimos a voltas despois de uns cantos anos. Concellos como o de Ames, con máis de 30.000 habitantes, están obrigados a ter un seu propio parque de bombeiros. Mesmo poderían ter unha comisaría de Policía Nacional.
que non se pide, non sei se non por non molestar a Garda Civil, que está ali en Ames, ou pola razón que sexa, pero unha comisaría de Policía Nacional no Concello de Ames resolvería problemas en Ames, pero que resolvería problemas tamén en Santiago, porque poderían distribuir as forzas de outro xeito. Sin embargo, non se solicita, non? Tanto un parque de bombeiros en Ames como unha comisaría nacional beneficiarían de xeito indirecto a Santiago, sin dúbida algunha, pero tampouco se fixo, non? Tamén se pudo facer un consorcio de bombeiros, por exemplo, entre varios concellos, e contratar un equipo de bombeiros entre varios concellos que que servira para unha determinada zona, igual que no seu día falouse dun consorcio de transportes, que despois non chegou a nada, pero podíase ter un consorcio de transportes. Teríamos que preguntarnos por que non o temos, igual que temos que preguntarnos por que non funcionou a Mancomunidade de Santiago de Compostela, porque a Mancomunidade realmente nunca acabou a ter unha funcionalidade como ten, por exemplo, en outras zonas da Bisbarra, como pode ser Ordes, onde se encarga dunha serie de servicios sociais realmente importantes e o fai ben. Pois o mellor temos que preguntarnos por que nunca funcionou, por que non hai un área metropolitana de Compostela con as condicións, digamos, legais, non? Colaborar habitualmente funciona para resolver problemas, pero aquí seguimos igual que sempre. As 7 portas de Compostela xa non as podemos ver, pero siguen todas pechadas.